Como todos os anos, o luns de Pascua, miles de persoas acoden a Armenteira para asistir á romaría da Virxe das Cabezas. Dende todos os puntos da comarca, os visitantes desprázanse ata o mosteiro da Armenteira. Venimos de Villagarcía, de Cambados y vosotros de... Y de Barrancos. Del Grove. De Pontevedra. Portonovo. Que eu son de Santa Cristina. De Sanxenxo. De Barrantes. De Portonovo. De Caldas de San Clemente. De Villalonga. Da Estrada. Sanxenxo. Sanxenxo. A maioría dos que se achegan á Romaría das Cabezas fano camiñando, unha tradición que está a aumentar nos últimos anos grazas á variante espiritual do Camiño de Santiago e á promoción da ruta da Pedra e da Auga. A romería é vir andando desde donde sea, por calquer parte do Salnés veñen andando. Nos gusta la ruta que vienes al lado del río y viendo la naturaleza y así. Caminando por aí por ese monte de aí arriba, desde Dena. No, andando no. Sí, no, viñemos en autobús. Nos llevaron por ahí por la ruta de la Piedra al Agua. Normal, o sea, es dura, pero no, con el calor se llevó bien. Sí. Un poquiño duro ao final. Hora e media de trayecto. Empezamos a caminar desde Dorrón. Desde Dorrón. También pasar por el río, ver los árboles, distinguir los árboles, sí, las plantas. Ademais do camiño, existen máis razóns para asistir a esta festa. Porque temos un monasterio moi importante, a xente vén a comer o pulpo, veñen a misa, veñen a todo. El ambiente y poder relacionarte con la gente. Ir con amigos y pasar la tarde y el día. Pues el ambiente y comer de picnic allí en la zona de hierba y así. Pois a cantidad de xente que hai e o bo ambiente. Destaco pues que la gente está muy implicada en las fiestas y todo, pues muy bonito, a ver. É a tradición vir á romería e comer o pulpo. Todo, pero a comida máis. O pulpo é o que vimos. O pulpo e o viño. Outra cousa, a misa tamén. O excelente ambiente que se vive neste festexo e o polbo son os maiores reclamos. Unha recompensa merecida polo esforzo realizado por todos aqueles que se lanzaron ao camiño dende toda a comarca.